Foches comer á aldea e dixéronche: leva pan que o dalo non vale nada. E agora non sabes que facer con el, verdade? Pois imos facer un molete recheo. Teño un mandil moderno, Aquí está un molete de toda a vida dos vós. Corto o corno porque senón non me entra na freidora de aire. Se ten un par de días como este, humedece un pouco por todo. E agora corto en rebanadas, como se fora para tostadas. Pero sen chegar ao final. Corto a este andar, doulle a volta e corto o outro. Pero xa vos digo, non cheguedes ao final. O que quero é isto, cadradiños por todo o pan. Agora nun cunco vou poñer prixel que conxelei cando tiña fresco. Se ti no tes, telo que ir mercar, pon a abondo, porque o molete é grande, Aceite de oliva virxen extra, así ben, como se non fora teu. Imos untar todo o pan. Agora un par de allos, quitolle o nervio, picos miudiños e bótollo dentro. E ainda lle poño máis allo en pó, porque a min góstacheme ben. E un pouquiño de tomillo, que lle dá un punto moi bo. Remexo todo ben e con pincel destes vou enchoupando aí, mollando ben todo o pan, por todos os recunchos. Non xa vedes estes cadradiños que fixemos, vounos mollando ben ca preparación. Cando teño listo, engádolle unhas olivas, pero isto xa é o gusto do consumidor. Oiches, podeslle poñer touciño, o que queiras, a min gustan máis olivas. E por último, un pouquiño queixo, porque isto tamén lle vai dar o seu puntiño, non me digades. Ben repartido por todos os cadradiños, como fixemos co resto dos ingredientes. Agora tapo ben e levo a freidora de aire a que se cociñe durante 15 minutos a 180 graus. Unha vez pasado ese tempo, que tamén depende de cada freidora de aire, isto tedes que ver vos, destapo, volvo a meter dentro e poño 5 minutiños máis a 200 graus, para que torre así un pouquiño por riba, non? Que a min gústame ben torradiño. Pois así como este, vamos. Vos escoitades isto? A ver, eu se estás ca operación bikini non cho recomendo, entendes? Pero se o queres facer, tamén che sirve bola, chapata, o que queiras. Que sea pan do bo, claro. Non, ainda non acabei a receita, É que non me saliu nada bo. Non se come. Isto non tá para comer, hoxe non me saliu ben a receita, Non, xa vou tirar con todo.